Novo roubo nas instalacións deportivas da Fieiteira. Os ladróns roubaron por terceira vez na cantina do campo de fútbol. Levaron balóns e camisetas do Sálvora, ademais de algunha mercancía que venden durante os partidos. Os ladróns visitaron o complexo deportivo da Fieiteira en Ribeira, onde entraron a roubar na cantina do campo de fútbol. Os cacos entraron á cantina tras forzar a pechadura da porta. Unha vez dentro, apropiáronse de chucherías e refrescos que os equipos de fútbol venden durante os partidos. Tamén levaron varios balóns e camisetas do Sálvora. A valoración do sustraído ronda os 500 euros. Para o equipo de fútbol o máis complicado será agora recuperar as camisetas ou conseguir outras novas, xa que as precisan os xogadores para disputar os diferentes partidos. Topamos a cantina aberta a madrugada do sábado po domingo a mañán, xusto cando viñan as nais para abrir a cantina para os partidos que había o domingo, pois encontráronse ca porta da cantina pechada e ao entrar para dentro pois atopáronse que habían levado unha serie de material como balóns, refrescos, camisetas, chucherías. Tamén habían roto unha porta que ten un pequeno almacén olítico de Ribeira dentro da cantina e tamén a tiraron. Esta é a terceira vez que os ladróns visitan estas instalacións nos últimos meses. A Policía Nacional de Ribeira investiga os feitos.